comezamos, cando que idades? Sí. Sí, comezamos. Vale, perfecto. Bueno, pois boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas por asistir presencialmente e tamén de xeito virtual a este novo seminario Libre de Oficio de Ecovás. Estes son os seminarios que temos de transferencia. Chamámoslle Libre de Oficio porque veñen da expresión máis vale libre de oficio que arroba de terra, aínda que eu digo ferrado de terra. Hoxe temos unhos convidadas de excepción. Teño o gusto de presentarvos a Chusa Espósito Casal e a Carmela Valiño Vázquez, presidenta e secretaria respectivamente da cooperativa galega Mulloa. Elas son un referente en termos de facer valer o mundo rural, dunhas iniciativas extraordinariamente emprendedoras, e hoxe nos van contar un pouco a historia de Mulloa, como comenzaron, onde van, que queren facer, que están a facer, todas esas cousas que son realmente interesantes e que fixeron dos excedentes da produción de leite pois unhas maravillosas cremas e unha liña de cosméticos, entre outras moitas cousas moi interesantes. Así que, benvidas, moitas grazas polo voso tempo, pola vosa amabilidade, cando queirades. Grazas. Ola, pois moi boa tarde a todas, a todos, as que estades aquí, os que estades detrás do outro lado da pantalla. E nada, meu nome é Carmela, como... Bueno, son unha das socias tanto de Milulloa como Ulloa. Ao largo desta presentación será onde aclararemos estas dúas ulloadas que fixemos, non? Nada, agradecervos, por suposto, que a Ecovás, que os acordarades de nós, e que, bueno, estamos encantadísimas de visitar aquí a universidade. Nos, bueno, tanto Chusa como eu, pois pasamos aquí un período da nosa vida moi importante. E, bueno, fixemos, xa fal saindo do tema, pois, bueno, eu fixen bioloxía aquí, e nada, vou empezar a presentación, que, bueno, como, vamos a ver se ahora, teño que movela eu así, hasta a vista, a ver, moi ben. Bueno, pois, eso, somos, bueno, socias de Milulloa e Mulloa, vos contar, bueno, Milulloa é, digamos, o orixe, a raíz de todo isto, é unha cooperativa de mulleres. Bueno, fomos no seu día pioneiras na recuperación de plantas mediciñais autóctonas, non? E, bueno, o que tedes vedes detrás, pois, é a nosa industria. E, nada, pois, contamos simplemente con unha finca de 10 hectáreas e con unha industria agroalimentaria, que é unha antigua cuadra de vacas que restauramos para ese fin. Por outro lado, Mulloa é unha SL, bueno, porque no seu día fixonos máis sinxelo aunarnos como SL, non significa que non traballemos como tamén como cooperativa ou en tomatal, que iso, pois, la explicaremos. E, bueno, Mulloa é, pois nada, é a xuntanza desas dúas empresas, de Milulloa e de Granxa Maruxa, non? Por aí ven o tema do leite. O que se fai Mulloa, pois, é comercializar esta cosmética que nos elaboramos, non? Vale. Pois nada, para situar, os orixes de Milulloa foi no ano 2000, e, bueno, foi, pois nada, foi curso, surdiu todo isto por un curso de creación de empresa, na que por aquel entonces estábamos, Chusa máis eu, pois, nes impás da vida, que se arrebatáramos os nosos estudios, que tiñamos que buscarnos unha saída laboral, non tiñamos idea de facer, bueno, eu falo personalmente de montar ninguna empresa, pero nese momento unha amiga nos dixo que había un curso de creación de empresa, anotámonos, bueno, co proxecto de plantas mediciñais, non? Que pasa? Que tamén, bueno, nos axuda un poquinho o tema de pensar en montar algo en conxunto, porque xa previamente estiveramos, aparte de nosa época de estudantes, tivéramos unha previa experiencia no camiño, nese mesma onde estamos situadas, non? Na finca do Coto, non? Bueno, fora un pouco así o verán do 99, pois, xunto con outros dous compañeros tamén da universidade, fixéramos unha experiencia, bueno, de pequena empresa de verán, pero máis que nada polo tema de traballar en equipo, non? E despois, bueno, pois, por suposto, tamén foi moi importante que dispoñíamos desta finca de 10 hectáreas, que é a antigua granxa, que é da familia de Chusa, non? E, bueno, foi todos esos factores que nos un pouco que levou a crear Milulloa. E despois, por outro lado, Mulloa naceu no 2016. Eso foi, bueno, pois, dun traballo de, bueno, dun coñecemento, de Marta,
E despois incorporou a irmá María, non? De traballo en equipo, e, bueno, pois nada, quixemos desarrollar algo en equipo en conxunto, e aí foi un poquinho como nos xuntamos un día, bueno, varios días, queríamos buscarlle un valor a nosos produtos, o que estábamos facendo. Estábamos moi contentas co que estamos facendo, tanto en Milulloa como en Granxa Maruxa, pero como que lles faltaba, bueno, faltábanos un pouco de beneficios, digamos, para as empresas, non? O traballo gustábanos moito, pero queríamos dar un pouco máis de valor ao seu produto, non? Porque vos sabedes ben que tanto o leite como as plantas pois tampouco teñen un valor moi alto no mercado. E nada, pois, bueno, xa poño aí, engadir é un beneficio extra a tal. E nada, para situarvos, bueno, que tedes detrás é unha planta, digamos, a planta que máis importante, bueno, sin que ten importancia as outras, pero que máis extensión temos cultivada en Milulloa, que é a Milenrama. Tamén por aí é un poquinho o nome de Milulloa, que tamén foi unha combinación de Ulloa e de Mil, que é esta planta que predomina na nosa finca. É unha planta, bueno, que moi, digamos, teñe moitas propiedades, tanto para uso interno como para uso externo. De feito, estamos utilizando tanto para infusión como para a cosmética, non? E nada, pois o que fixemos para que plantas íbamos a cultivar no seu inicio, pois, como vos decía antes, foi un pouco a idea de recuperar especies que se daban dali de forma natural, e o que fixemos, bueno, pois nada, fixemos un estudio a pé de campo, miramos que plantas se daban, e atopamos entre elas, bueno, pois esta, pois Artemisa, o plantago maior que o llantén, bueno, mentas concretamente, bueno, armensis podía haber, outras son máis de cultivo, bueno, a chilea, máis ou menos, ou simplemente plantas que a mellor estaban ali de forma espontánea, pero sí que tiñan un hábitat similar, non? Era a nosa idea. Porque tamén vimos, non? Decía aí que fóramos pioneras no cultivo, porque viña o conto de que sí que había a mellor recolección de plantas mediciñais en Galicia que se dedicaban a venderse, bueno, viñan, se a mellor recordades, ou, bueno, quizás foi máis atrás, de xente máis maior, de xente maior, que se dedicaban a vir aos laboratorios a recoller, compraban planta mediciñal de recolección silvestre. Nos vimos que eso tamén era un pouco que desencadenaba a veces que moitas das especies, entre elas a mellor a árnica, que a mellor vos sona, que estaba como empezando, era un dos factores que provocaba que estiveran amenazadas, non? Entón, bueno, pensamos que era moito mellor o cultivo, non? Porque así desa forma, pois o que facemos é recoller esas sementes, bueno, pois non esquilmar, non? Porque se recolles, chega un momento que acabas esquilmando porque, bueno, non chega realmente moitas delas aproveitas a floración, co cal non chega a semente, co cal a semente non xermina, co cal pouco a pouco van desaparecendo. Entón, bueno, foi por aí a idea que nós o que facemos a diferencia é que cultivamos, non? E despois, bueno, tamén por outro lado, pois o feito de que cultivar, pois tamén unha calidade homoxénea. Se tu tes controlado nunha parcela, nunha finca, coas mesmas condicións, sabes que toda esa planta que vais a obter ten as mesmas cantidades de principio activo, bueno, todo isto, bueno, isto se vai decir máis adiante, de ecolóxico, non? Por suposto, de todo en ecolóxico. Despois, bueno, a actividade que facemos nós, bueno, nese proxecto inicial desa escola, cando iniciamos, bueno, tiñamos outro proxecto, pero depois vimos que a verdad que nos, este sistema de cultivo de plantas en ecolóxico non nos permitía en absoluto remecanizar. Entón, bueno, o que facemos é unha recolección manual, temos unha cámara de secado, que digamos que é o núcleo principal da nosa cooperativa, Milulloa, que é aí onde estabilizamos todo pasa por esa cámara de secado, porque é a maneira de conservar durante períodos longos, dun ano, 2 anos. Entonces, aí permítenos de desarrollar diferentes produtos e, bueno, non temos o risco de telo que vender inmediatamente, non? E depois, por outro lado, bueno, pois o que facemos a diversidade son infusións, especias, que son moitas veces as mesmas plantas, unhas utilizase para diferentes usos, e o relo deshidratado. Por outro lado, tamén facemos con esas mesmas plantas os extractos florais de toda a nosa cosmética. A nosa cosmética de Milulloa, toda aquella parte floral, os extractos, facémolos nos na cooperativa, tanto aguas florales, oleatos, alcolatos, todos os ingredientes que leva, xunto co leite de Granxa Maruxa e, bueno, outros colaboradores que despois, máis adiante, tamén presentaremos. Nada, bueno, do grelo, pois tamén deciros, foi, bueno, tamén algo que innovamos nós, que sacamos, e foi un pouco, bueno, pois unha necesidade, máis que nada, porque cando empezamos cas plantas mediciñais, fai 20 anos, pois como que non había un alto consumo de infusións, bueno, nos gustaban o tema das plantas mediciñais, pero realmente non había ese mercado. Aquí non se consumían nas cafeterías, nin as tendas, todo eso foi a posteriori. Entón, estábamos un produto de maior rotación, en eso é
pues, bueno, algo de comida, non? E, por outro lado, bueno, tiñamos o que vos dixen, a cámara de secado, que é o máis importante, bueno, o núcleo, digamos, e tiñamos, foi a inversión máis potente, entón, tiñamos que amortizala, había que buscarlle alternativas. E foi por aí un poquinho como oportunidade. E despois, bueno, tamén, deciros, bueno, pues a colaboración que tivemos tamén con María Varela, que tamén da nosa, que nos ayuda tamén desta facultade, que fixo tamén económicas empresariais, non? Que ten un restaurante, bueno, seguro que coñecedes, a Parada das Bestas, e foi algo tamén que nos axudou un pouquiño no tema de deseñar, pois eso, as porcións, que como tiñan que ir, e, bueno, tamén, se realmente despois ao ir tratalo, pois seguía conservando todas esas cualidades do grelo. E despois, bueno, pois nada, do grelo foi unha innovación, nos gusta nos innovar, porque vemos que hai moita potencialidade no rural, pero, bueno, non quita que nos ha reñido con innovar, non? Entonces, bueno, foi o que fixemos desde o principio, non deu demasiada xuta, porque a innovación, hai que dicilo, normalmente está para as grandes compañías e tal, pero, bueno, as pequenas é difícil que se adapten a noso tal, financiámonos moitas veces esta innovación. E despois, bueno, en canto deshidratado, pois tamén que ten un fácil transporte, porque reduce o peso, e, bueno, unha longa conservación. Vale. Nada, despois, bueno, decirvos ahora o do deshidratado, pois nada, nesto xa vos dixen que desa industria que vistes no interior, pois, digamos que un 2/3 da inversión inicial fixemos na cámara de secado, que ten unha capacidade, dependendo se deshidratamos hortalizas ou plantas, de entre 300 e 100 kilos, que casi todo o que se deshidrata, casi todo o produto vegetal, pois eso, ten uns rendimentos de un 10-20%, co cal, pois para recoller un planto, un kilo de, por exemplo, de mil en rama, pois temos que recoller 10 de fresco para obter un kilo de planta, e depois de grelo igual, o tempo de secado eso, co cal podemos facer máximo 2 secados á semana, que o período de conservación é casi todos entre 1 a 2 anos, e que, bueno, con os produtos que pasan por aí, aparte dos de Milulloa que vos mencionei, pois tamén ese secadeiro danos posibilidades de ofrecer servicio de secado, porque non temos capacidade, bueno, non producimos tanto todos os, digo, 2 secados semanales podíamos facer, entonces, bueno, pois ofrecemos ese servicio de secado, e por ali, bueno, pois increíblemente, ao principio parecíanos así un pouco, no, que viñeran con algas, por exemplo, estamos ali no interior, bueno, con setas, o lúpulo tamén dunha microcervecería que está próxima a nós, que, bueno, que a primeira tamén que sacou cervexa, toupiña, con todos os ingredientes galegos, pemento de Padrón, que tamén o pimentón tamén lo vino a deshidratar ali, bueno, cosas moi curiosas e moi innovadoras, a verdad que sí que estamos a dar. Despois, bueno, que fixemos, bueno, desde o inicio, o noso produto ecolóxico, porque, bueno, non víamos outro sentido, non? No espacio que estábamos, bueno, gustábamos conservar esa biodiversidade, digamos, e, por outro lado, tampouco tiña moito sentido dedicarnos a producir, como, digamos, infusións, plantas mediciñais, un pouco como alternativa con química de síntese, non? Entón, bueno, o ecolóxico basicamente se basa en eso, en non aplicarlle si química, pero non de síntese, non? Bueno, pois sabemos todos o que a palabra ecolóxica sona non sempre algo saludable, porque certamente non ten esos produtos como insecticidas, plaguicidas e demais. Normalmente é máis sabrosa tamén, e, bueno, de alguma maneira tamén é máis sostible, porque non estamos contaminando o medio, non? E despois, bueno, con todo isto, pois, bueno, nos comprobámoslo ali, de feito, hai estudios, hai outra rapaza tamén que é bióloga, que vive ali na nosa comarca, que, bueno, incluso fixo estudios comparativos da fauna que hai nunha granxa, digamos, destas características ecolóxicas frente a unha convencional, realmente hai moita máis riqueza de biodiversidade, non? Pois nada, pois tamén, bueno, importancia, sabemos que dá auga cada vez máis, pois se non contaminamos a auga, pois nada, eso. E, bueno, decir que en Galicia, de todas maneiras, ainda Galicia, e, bueno, penso que no resto de España, vamos, digamos, que tamén estamos todavía a incrementar máis, porque estamos todavía moi baixo, estamos nun 4% do que é a agricultura, non? Que nos últimos anos que sí que realmente sí que incrementou, sobre todo o consumo, a mellor non os produtores, pero sí que hubo un consumo nestes 2 últimos anos de produto ecolóxico. Esa é a cifra de volumen de beneficios que se obteñen da venta de produtos ecolóxicos, e que, bueno, saber que en Galicia temos unha única certificadora, que é a Ucraega, e depois, por outro lado, o que é na tema de cosmética, porque eles además certifican alimentos.
non certifica nada máis. Agora van a ampliar a nova normativa a ingredientes de como algodón, fibras para uso despois de tecidos, pero o se queda producción vegetal. Nunca van a certificar, por agora, vamos, tecidos. Entón, hai outras certificadoras, nos concretamente optamos para a cosmética por Bioinspecta, porque parece a normativa máis exixente en canto a ecolóxico, a sostible, bueno, pues, de feito, nós temos a máxima certificación que é Ecoplus, porque significa que, bueno, non empregamos nada de auga na nosa cosmética, todos son augas florais, son todo principio activo, e por outro lado somos as produtoras das materias primas, parten, o sea, como máis sostible. Isto, bueno, é un pouco para ese esquema, para decirvos, bueno, nos como traballamos. Isto foi nos primeiros anos non, pero a partir do segundo ano empezamos a traballar, facer o ciclo completo, o que supón que facemos tanto semente, cultivo, recolección, extractos, envasado, hasta chegar á tenda. O cal, bueno, pois, bueno, a pegada de carbono é moito máis mínima, porque, bueno, aí non os gastos que nesta outra os vou presentar, que inicialmente tamén íbamos a facer, que era venderlle a grandes envasadoras, que o iban a facer, a mellor envasar noutra punta da península, para despois traelo aquí á tenda. Entonces, bueno, pois aí os 1000 kilómetros de ida e recorrida, pois é bastante, non? A pegada bastante máis grande. Entón, bueno, nos optamos polo ciclo completo e, bueno, é un poquinho, pois, eso, a diferencia entre máis menos sostible, non? A veces o de completar os ciclos, a de parte de que, bueno, despois tamén o beneficio tamén é outro, que nos, de feito, para nós ese sistema era a nosa medida de empresa inviable, non nos daba rendementos. As empresas que chegaban ali non nos pagaban o que valía a planta, non? Nada, despois, bueno, en canto, bueno, a economía circular, pois sabemos todos un pouco, pois, o que fixemos, que ainda estes días estivo aquí tamén un economista, non, belga, que, bueno, lino así por encima, non, Gunther Pauli ou algo así, non? Pode ser. Vale, pois nada, falaba un pouco tamén desto, de que lo facemos nós, non? Que facemos un pouco é optimizar esos non residuos, que non son residuos, pero da produción da sidra, da levadura de cervexa e tal, para darlle como unha segunda oportunidade, non? Entonces, que chamaba economía azul, me parece, non? Tal, que era, vale, a mellor, pois a sidra en sí non podemos obter, pero o precio, el quería dicir eso, o precio-beneficio total, si non completamos co que o bagazo darlle, o sea, sumar os dos beneficios, algo así, me parece. Quería dicir, bueno, nos que intentamos é con os outros produtores de aquí, galegos, pois nada, vimos que, por exemplo, o bagazo de sidra contén moitos polifenoles, que son antioxidantes, o sea, facemos unha caracterización desas materias primas e facemos, bueno, elaboramos cosmética con elas. Un pouco ca idea de colaborar e outra idea tamén de darlle ese uso, e aparte das propiedades que teñen en cosmética. Nada, bueno, pois nada, un pouco volver sobre o mesmo, que é a intentar acortar os ciclos, facer a imaxe integral aquí. Entón, bueno, o que di a filosofía da economía circular é da granxa á tenda, non? Desa maneira, un pouco reducir o que é a contaminación. Nada, bueno, o noso mercado, deso tedes nas libretas, que eso son, bueno, fíxonolo unha diseñadora, Cris de Iscos, que, bueno, é de todas as infusións que producimos en Milulloa, e nada, nos mercamos, bueno, pois tamén en tendas que defenden o noso produto, non? Entonces, pois, bueno, tanto en Cafetería Sepap, que foi onde iniciamos, non nos podemos esquecer, por exemplo, aquí na Casa das Crechas, cando ao principio esos 20 anos atrás ninguén consumía infusións, foron eles que nos las compraron para ter na cafetería, no PAF. Bueno, foi aí un poquinho a raíz de aí onde a xente empezou a consumilas e empezaron a coñecer plantas como a milenrama, non? Que é un potente digestivo. E despois, bueno, sobre todo en tendas pequeniñas, en grupos de consumo, que cada vez son máis tamén, a través da web tamén, porque non chegamos a todos os puntos, entón, pues, bueno, como temos tamén Milulloa, Mugulloa, como conseguimos facer uns paquetes grandes, e despois, bueno, outras industrias, microindustrias transformadoras, como poden ser, pois, tanto de carne de embutidos, bueno, incluso de licorería tamén, e temos ali, bueno, pois unha pequena tenda propia. Ata aquí chega, agora paso a palabra aquí a miña socia Chusa. Bueno, casi adiante a pantalla. Bueno, pues eso.
Boas tardes, eu vou seguir facendo finca aquí na nosa maravilloso mundo no que vivimos, que é a Ulloa. Bueno, a ver, en total, as mulleres rurais sumamos uns 7 millóns en toda a península, non? Estes son os datos sacados un pouco de FADEMUR, que é a Federación de Mulleres Rurais, está a nivel de todo, constituída a nivel nacional, tamén hai FADEMUR en Galicia, e, bueno, realmente axudan bastante a toda a xente que queira emprender, a todas as mulleres que queren emprender, en definitiva, no rural. E, bueno, podedes entrar na páxina quen que irades, que, bueno, un pouco para empaparvos no que fan, non? Decirvos que o 54% dos proxectos de emprendemento rural frente ao 30% do entorno urbano, non? É o das mulleres. A diferencia, no entorno urbano xa vedes, non? Que ao revés, non? O de homes ven sendo totalmente ao contrario. Logo, o 42% dos proxectos postos en marcha por mulleres siguen activos pasados 2 anos, non? Que non sempre pasa o mesmo con todos os proxectos que emprenden, sinto moito, os homes, non? Bueno, falando da Ulloa, a Ulloa, bueno, para min significa eu criei-me na Ulloa, eu nacín ali, na casa onde temos a nosa empresa, de 1890, entonces, bueno, para min significa moito, son comarcalista, unha persona total e absolutamente defensora da miña comarca, e, bueno, por suposto, non sei, Marta, nosa socia, sempre dice que é culpa da auga, eu non sei se son forzas telúricas do universo ou que sea, pero, bueno, para facer un pouco de reconto, decirvos que a Ulloa sempre estuvo vencellada ao feminismo, imaginado desde o século XII, pensando un pouco no conxunto monacal que temos de Vilar de Donas, que foi fundado por 2 mulleres, que podedes pasar por ali cando que irades, que é un conxunto moi chulo para visitar, que de feito o camiño tería que ir hasta ali, tamén pasando por ali, pero, bueno, cousas de políticas, non? Por suposto, que non conoce os Pazos de Ulloa de Emilio Pardo Bazán, que un pouco están, discurren por estas terras. E, bueno, dicirvos a anécdota de que agora mesmo na Ulloa se está gravando unha película que se chama Licantropía, nestes momentos, e que elixiu tamén unha directora de cine que se chama Nieves Gómez, e que é unha almeriense. Rodou en Almería e agora está rodando na Ulloa. O sea, é un pouco para decirvos que algo pasa aí na Ulloa, non? Como isto. Bueno, nosas mulleres aí, bueno, xa fixo referencia a Carmela un pouco a como traballábamos en rede, non? Temos, basicamente, moitas de nós voltamos outra vez ás nosas casas, non? Dos nosos ancestros, digamos. Bueno, eu penso que se alimentan un pouco, tanto por unha parte as que volvimos, que viñamos a estudiar e despois decidimos emprender no rural. Por outro lado, tamén temos a parte do camiño francés, que é interesante e importante, porque, bueno, estamos vendo que a xente que fai o camiño pasa por ali, insisto, co tema desta cousa que se acaba quedando, non? Decirvos incluso que hai nada, habrá como 4 meses ou 5, ao lado da miña casa viñeron unha xente de Atlanta, non? E se quedaron ali, se compraron a casa. E, bueno, por outro lado, tamén a nivel de outra xente que conocemos, que sobre todo tamén moitas mulleres que se acabaron quedando na Ulloa, tamén foi a raíz do Festival de Agroqueer, non? Marta, na súa granxa, foi a pionera tamén en facer este festival. E, bueno, houve xente que veu expresamente para vir ao festival e, de repente, acabou coñecendo a Ulloa, quedándose uns días ali, acabou comprando unha casa e acabouse quedando ali, non? Quero dicir que un pouco de onde ven as venas, non? Por onde se abastece de xente a Ulloa, non? Bueno, por suposto, temos moita diversidade de proxectos e, como xa dixo antes Carmela, traballamos en rede, non? Desde María Varela, non? Unha chef fantástica, que é colega nosa, e de sempre, que xa dixo antes Carmela, as gandeiras que temos, bueno, está, por suposto, Marta, que
que xa acabamos de feito facendo este proxecto de Muulloa, e que ela mesma está facendo agora un proxecto cunha cooperativa con Ana Corredoira, que tamén está na zona de Palas, e están envasando todo o leite, non? Pois tamén para darlle outro valor engadido a súa leite e non mandalo todo fora, non? Bueno, un consello que provedes tamén que está delicioso. E, bueno, pois eso, todo moitas mulleres, non? Incluso, pois, bueno, na zona de Antas, unha moza que volveu outra vez a reestructurar un muiño que había, está de muiñeira. Bueno, hai moita xente, non? O que tamén dixo antes Carmela, pois esta moza que está vivindo na zona de Antas tamén, que fixo o estudio tamén de entre a xente que cultiva en ecolóxico e que non, fixo a súa tesi doutoral basada en eso, bueno, fantástica. E, bueno, pois, decirvos que aí estamos as mulleres da Ulloa, non? Para nós é como unha re-ruralización, por suposto, dignificar, promover e visibilizar o traballo da muller no rural. Parécenos que temos que ter un medio vivo, igualitario, dinámico e sostible, e aunamos tradición e innovación. Como ben dixo antes Carmela, claro, nós cando chegamos ali ao rural, a nosa, donde temos agora a cooperativa, pois, bueno, ao principio era un pouco, ali os jubilados que tiñamos ao lado, pois, bueno, se sorprenderon bastante, non? O sea, bueno, na nosa casa, por suposto, non? Toda a vida estudiando, e agora volver outra vez pa terra aquí a Sachar, pois, bueno, era unha cousa un pouco increíble, pero certa. E despois os veciños, pois, bueno, se sorprenderon. Para eles as ervas que nos estábamos plantando eran malas ervas. E isto non vos ides desfacer na vida desto, non? Pero, claro, foronse involucrando con o noso proxecto de alguna maneira, non? E entonces, pois, bueno, tuvemos unha axuda, pois, fantástica, non? Nos viña Mercedes, a nosa veciña dali, que agora ten, pois, casi 90 anos, non? Por aí. E entonces lle decíamos, oye, mira, como un pouco tamén, aparte de que fixemos un convenio con a Politécnica de Lugo, porque non tiñamos ni idea de plantar, ni de traballar a terra, pois ela foi a que realmente un pouco nos abriu un pouco a mente para traballar, non? Nos decía o tipo de semente, como podíamos, se a boleo, se plantábamos en líneas, por exemplo, que parte da finca, porque tamén ao principio non éramos nin capaces de ter na nosa cabeza como era a dimensión da finca e como estaba, e claro, son 10 hectáreas, que é unha cousa considerable para nós, non? E entonces nos decían de se esta planta é máis delicada, non a poñades deste lado, poñede de outro lado. Bueno, quero dicir que nos deu uns parámetros fantásticos para que o cultivo seguira chegar a bon término, non? E entonces, bueno, tamén nos sorprendeu, non? Que de repente, por exemplo, non, da tradición, ela tamén coñecía bastante das plantas, falábanos de súa aboa, como utilizábanos, pensábamos co ourego, cando veu o ourego, non? Pois a veces, claro, sí que sabes para que sirve o ourego, pois as súas propiedades medicinais e todo, pero de repente cando nos di que súa aboa, que xa tiña na horta ourego e que lle lo daba a eles de pequenos, cando estaban acatarrados, pois nos sorprendeu, non? Entonces, tamén nos gustou esa tradición que había ancestral das plantas, pois un pouco ir recollendo un pouquiño toda esa sabiduría, non? Por parte dos nosos maiores, non? Por iso digo, o da tradición e innovación, por suposto, non? E como sempre di Marta, nos asocia, non? O rural é vanguarda, non? Porque tamén podemos, como xa vimos falando en toda a presentación, non? Que podemos chegar máis alá, non? De non só cultivar e facer algo tradicional, sino que sacar algo total e absolutamente innovador, non? Como neste caso. Bueno, que pasa? Que problemas hai? A min faime moita gracia cando veñen os políticos, presentan as melloras que van facer no medio rural, todos os axudas que van a cometer para que a xente innove, faga cousas, pero se olvidan do fundamental. As carreteras están en un estado lamentable, non? Non temos mobilidade. De repente, eu levo toda a vida vivindo ali, cando moitas veces me quedaba, incluso na miña casa, estaba estudiando en Santiago, tiña 4 autobuses pola mañán, 4 autobuses pola noite, e agora resulta
que, pois, temos 2 autobuses en todo o día, non? Entón, pois, bueno, si cando perdemos mobilidade, cando temos un acceso a internet de, non sei, modo aldea total e absoluto, que todo vai despacio, cando, pois, por exemplo, que lles pasa a elas, nos coa electricidade ainda non temos sorte, pero, por exemplo, que lles pasa, pois, en as vacas da Ulloa, non? Donde están que de repente se quedan sin luz, teñen que ter un xerador, porque senón hasta ni siquiera poden muxir. Vamos a ver, non? Quero dicir que penso que os políticos, aparte de falar maravillas de todo o que van facer, primeiro teñen que facer o básico, mellorar a situación para que a xente se quede no rural. E logo, pois, pouco a pouco, pois, xa se nos vai ir ocurrindo, sobre todo ás mulleres, que facer con todo eso, que proxectos sacar adiante, non? A burocracia, por suposto, pois facela máis áxil, porque realmente nos perdemos en un mar de papeles, non, por todos os lados, sobre todo, pois, bueno, se pensas no tema de ser cooperativa. E, bueno, despois, bueno, como viña a facultade aquí de empresariais e económicas, pois íbame meter un pouco cos que se queiran dedicar á banca, non? O acceso á financiación, non? Nos sufrimos non sei como decir, un shock cando fomos a primeira vez co noso proxecto de financiamento ali ao banco e nos dixo, primeiro de todo, o director do banco: estades casadas. Nos resultou unha cousa como, non sei, do medievo, non, casi. Entón era o que vos iba a decir: por favor, se vos dedicades á banca, tedo un pouco máis de mellora con respecto ás mulleres, non? Sí, estábamos casadas. Non sabemos se ao mellor estábamos casadas nos daban os cartos gratis ou algo, pero bueno. E por outro lado, non, que sabendo que a menor tasa de morosidade con respecto aos homes que temos as mulleres, que iso tela marinera. Bueno, ahora xa nos teñen en consideración moito máis o que vos vou a contar, non? Bueno, nós por que decidimos a licencia cooperativa? Bueno, pois nós, por un lado, as nosas nais foron cooperativistas, foi a época que Zara montou aqueles talleres fantásticos que logo marcharon daí, non? Bueno, realmente traballaron bastante, moito, moi duro, non? Pero, bueno, conocíamos un pouco o mundo do cooperativismo, pois, polas nosas nais, non? Por suposto, nos parecía a fórmula máis democrática e, por suposto, nese momento, as axudas e as vantaxes fiscais. O que si é difícil, bueno, se alguén, pois, claro, estudia económicas ou empresariais, será moi fácil levar a contabilidade. Para nós é moi difícil, ten que estar en mans dunha xestoría. Ese é o único desvantaxe con respecto a todas as vantaxes que ten ser unha cooperativa. Hoxe en día, por encima, pois tedes Espazo Coop, están na Rúa do Hórreo, e, bueno, é a Asociación de Cooperativas de Traballo Asociado. Nós somos unha cooperativa de traballo asociado, por suposto, que significa que a xente que é socia da cooperativa traballa tamén, non, a tempo indefinido na mesma. E aí, pois, eles, é difícil, bueno, pois sabedes o tema da cooperativa, tens que facer uns estatutos, todo este tema, pero en Espazo Coop aí sí que vos poden axudar calquera de vos que queira facelo, non? Tedes aí, pois, o de internet, vale? Vale, o dos valores da cooperativa, pois, bueno, por suposto, unha axuda mutua, democracia, equidade, responsabilidade, igualdade e solidaridade, non? Son os valores básicos que temos que pensar cando realmente vamos a montar unha cooperativa, non? E os principios, por suposto, unha adhesión voluntaria, somos autónomas e independentes, somos as nosas propias xefas, evidentemente. Temos un compromiso coa comunidade e tamén traballamos entre intercooperación con outras cooperativas. Hai o fomento da educación, porque hai unha parte que temos que deixar para un fondo para a formación.
por suposto, unha xestión democrática, porque é asamblearia, non? Se acordan todo o que se vai a facer ou que teñamos que dirimir, pois é asambleario, non? E, por suposto, unha participación económica, porque o capital social para facer unha cooperativa, o principal, bueno, temos que ter un capital social, me parece que agora o máximo están 4.000 e pico euros por persoa, pero, bueno, o mínimo sería, pois, xuntar 1.000 euros, non? Supoño que o mellor xa sabredes se estades calqueras de vós aquí estudiando, é saber que as axudas devolveche ese capital social, non? Sempre. Bueno, contarvos xa para rematar que nós no ano 2009, pois a verdade, pois estábamos bastante asfixiadas ca banca convencional. Tiñamos xa, pois, digamos, unha situación un pouco, un tecido, digamos, de tendas, de xente ca que traballar, ca que nos costou moito traballo, pero que ao final, pois, podíamos vender e ter un pouco de sustento, non? Para ter o noso medio de vida, non? Pero que pasou? Pois claro, cada vez, pois sabedes como é o tema, a nosa política de empresa, vendemos unha tenda, non temos intermediarios, por suposto, e deixámoslle, pois, o primeiro pedido, pois, paga no contado e logo a 30 días, non? Que pasa? Que claro, depende, se ti estás pagando un crédito, esos 30 días, moitas veces, pois claro, mellor dentro de 2 semanas venche todo o diñeiro, pero mellor estás toda esa semana, o mellor con pouca liquidez. Que pasaba? Pois claro, como estabas co crédito unha banca convencional, pois te asfixiaba cada vez, como tardaras 15 días en pagar o crédito, te metías en outra embolada moito máis grande. Con lo cual, pois chegaba un momento que non éramos capaces de sair adiante, non? Pensamos moitas veces en cerrar. Menos mal que nos foron dando algún premio para respirar, non? E seguir adiante. Pero, bueno, a verdade é que era unha situación bastante fastidiada, non, para nós. Entón, pois, bueno, no ano 2009, xunto con outras 9 entidades, fundamos COP57 Galiza. Unha cooperativa de servicios financeiros. Entón, pois, bueno, como funciona o tema? Alguén que queira adherirse á COP57, mandas un correo, nos che enviamos un cuestionario, ese cuestionario, evidentemente, ten uns valores, uns principios, igual que o do cooperativismo, e temos dous tipos de comisións, a comisión social e a comisión técnica. Eu estou na comisión social xa desde o principio, porque, bueno, me parecía por deferencia, xa que fomos o primeiro crédito que na comunidade se concedeu foi o noso, pois, bueno, polo menos participar activamente dentro do Consello. Entonces, pois, bueno, unha vez que a comisión social é encargada un pouco do tema do cuestionario, se vai a fazer unha visita in situ á empresa ou á cooperativa que queira financiamento, se ve que se cumple máis ou menos todo o que está no cuestionario e se lles dá pa diante para a comisión técnica. É un medio, non é un fin, entonces é asambleario, claro que sí, todo, os xuros se fixan a nivel de asamblea, cada vez unha asamblea que hai ordinaria unha vez ao ano, e pois hai algunha extraordinaria, por cando hai algunha extra de calquer problema que poida xurdir. E, bueno, pois, claro, é outro sistema de funcionamento totalmente distinto a convencional. Para empezar, os avais son mancomunados, non? Se nós estamos aquí, vamos a montar unha empresa ou unha cooperativa, non as tres, pois o mínimo é que lle digamos aos nosos compañeiros ou aos nosos familiares de, oye, mira, en caso de que nos vaya mal a cooperativa, que cartos me podes ti en caso de que isto se vaya ao tacho? Bueno, pois eu aposto por deixarche 1.000 euros, outro. Eso é o que se chama os avais mancomunados. Con lo cual, pois non recae todo encima de ninguén e, bueno, tamén é unha masa
social que está contigo detrás túa, que significa que apoia o teu proxecto e que cree en ti, non? É unha maneira tamén de tirar para adiante, non? E de ver que o teu proxecto é válido para moita xente, non? E despois, por outra parte, oye, chamas e dices, oye, mira, que hasta dentro de a semana que ven non teño para pagar este mes, non? Entonces, bueno, aí é a diferencia da banca convencional, claro, tes esa flexibilidade, entonces podes pagar, non che aumentan todo o que tes que che aumentan a banca convencional, non? E, bueno, pois tamén podedes entrar na páxina se queredes calquer tipo de información ou mandarme un correo a Milulloa sin problema, quen queira máis información e tedes todo na rede, non? E, bueno, pois un pouquiño, agora podemos o que queirades de preguntar, aquí tedes un pouco, bueno, se queredes as fotos, poñemos. Sí, no, que quédanos, eso é... Bueno, isto ben vedes aquí os produtos que sacamos, bueno, da leite, a leite corporal, que claro, é o que decimos sempre, sacar unha leite, chamarlle leite corporal a algo que non leva leite, pois leva un 40% de leite recién buxida e o oleato de milenrama, non? Como dixo antes Carmela, todos os extractos que levan os nosos cosméticos, pois son producidos en Milulloa. Temos que levámolos despois a un laboratorio a Carballiño, que está tamén kilómetro cero, está a 50 kilómetros dali, non, 50 ou algo menos. Sí, por aí. Más o menos, sí. Por que? Porque, bueno, se nos quixéramos envasar todos os produtos, pois a verdade tiñamos que meternos nun crédito estratosférico, non? Un mínimo de 200.000 euros. Con lo cual, pois facemos o mismo que fai outra xente con nos co secadeiro. Non vas a montar un secadeiro para unha vez cada 6 meses secar algo, ou como no noso caso, pois facer unha tirada de produtos, non? Bueno, pois temos o fortalecedor capilar, unha crema rexeneradora facial e, bueno, o último que sacamos agora mesmo pois é un bálsamo labial que está feito con mel e cera de abella da xente de como é que está na zona da montaña de Ourense, Soboral, e a novedade é que utilizamos a flor do grelo. Por lo tanto, estamos tamén acabando tamén co ciclo do grelo, a ver se a próxima sacamos algo con nabo, porque será o único que nos quede por utilizar. E, bueno, aquí o que contaba antes Carmela, a cosmética, pois, bueno, temos desenrolado tamén desenvolto un xel champú que non nos sacamos ao mercado porque estamos aí dándolle voltas ao tema do envase para facelo o envase máis sostible que poidamos, non? E por iso aparece toupiña, porque unha das cousas que utilizamos vai ser a súa levadura, non? Que utiliza para a cervexa. Está o de Rivela, que foi tamén desde o principio con quen foi simpático, porque ao principio el decíanos non sei que facer co bagazo, vou vos levar o bagazo para ir para que o deshidratedes e pois a miraredes o que vades a facer con el. Bueno, pois mira, ao final acabámoslo incorporando a rexeneradora facial. Por suposto con Mar de Ardora, que tamén o das algas utilizamos a leitúa de mar, que as propiedades tamén lle preguntamos, como eles foron os dos que viñan a secar as algas ali a Milulloa, pois lle dixamos, oye, dinos algunha alga que vos parezca a vos fantástica para utilizar o extracto, non? E, bueno, tamén co tema do pelo, do fortalecedor capilar, pois utilizamos o pemento de padrón picante de Fincas Fadegas, non? Con lo cual, pois, ora cada día estamos pensando en utilizar alguén máis para ir incorporando. Nestes momentos, pois, ainda non fixemos nada, pero, bueno, xa vos adelanto que vamos a traballar tamén co bagazo de viño da nosa colega Esther, de Diego de Lemos, que é para nós unha grande amiga e que lle queremos un montón.
E entonces, pois, o que intentamos é iso, unha cosmética colaborativa, entonces, a ver se despois a xente non nos chama á porta, a ver, eu tamén quería colaborar con algo. Pero, bueno, sería fantástico, non? Pois poder facer unha rede a nivel todo galego utilizando as microempresas de todos nós, porque, bueno, é un xeito de colaborar, de facernos publicidade e de facer un produto, pois, genial. Bueno, aquí tedes un pouquiño todo o que facemos tamén de as cousas. E, bueno, as instalacións, bueno, era o que decíamos antes, non? Era unha antigua cuadra de vacas, que tamén por algo, contarvos algo divertido, cando nos dixeron, cando para dar isto de alta o señor de Sanidade de Lugo en un callo malallo, entón dixémonos, vale, pois non tiñamos ni idea que facer ca granxa de vacas, non? Entonces mandámoslo vir, se podía vir ali, para distribuirnos un pouco como íbamos a ter que facer, como tiñamos que distribuir a nosa empresa, non? E entonces, pois, bueno, foi divertido, non? A fábrica, non? Como dice Marta. Foi divertido porque, claro, de repente ver aquelo aínda co tema de onde estaban amarradas as vacas, cos bebedeiros, e, bueno, pero claro, el despois ao final nos dixo que agradecía que hubiéramos mandado ali, non? Como din por aí, bueno, a veces la ignorancia es atrevida, pero, bueno, nos funcionounos ben. E entonces nos diseñou todo, porque claro, decía que a veces chegaba a sitios, entonces tiña que mandarlle tirar paredes, volver outra vez a invertir ao máximo. Entonces, bueno, é tamén un consello que deixo aquí, que parecía unha locura o que fixemos, pero, bueno, foi unha decisión bastante acertada chamar e que nos fixera un pouquiño como distribuir todo isto, non? Aquí temos o almacén, onde temos as materias primas, evidentemente, unha vez que deshidratamos todo, temos que meter todo en bidóns herméticos para que se conserve, e despois aquí é a sala de selección, onde aquí vede os carros, que tamén fixemos, que viñeron unhas redeiras a enseñarnos a coser que están feitas con rede de cerco, de pesca, aí cosendo todo o mundo, nós e os colegas, claro, porque os colegas tamén nos arrastramos bastante. Estamos nós aquí cos colegas que nos botaron un cable en todos os momentos, non? Estas locas, a ver que van, las Heidis de la Ulloa, que nos chamaban, non? Bueno, aquí un pouquiño, como vedes, como é a distribución, xa vistes antes, e, bueno, aquí o laboratorio rural, non? Que lle quedou un pouco onde ideamos un pouco as formulacións, onde envasamos o produto final antes de chegar ás tendas, non? E, bueno, aquí se queredes ver algunha das fotos de os cultivos, pois non sei. Este é o aciano, este é unha planta maravillosa que sirve de colirio para os ollos, e antiguamente salía nos trigais, pero a medida que se foron utilizando os fertilizantes de síntesis química, todo foi desaparecendo. Aquí tedes, bueno, un pouquiño como temos, se queredes vir, estades invitados, claro que sí, calquera de vós, cando que irades ali a Ulloa, en concreto a Milulloa, sobre todo na primavera, cando están os cultivos máis bonitos, non? Porque agora mesmo está todo muerto, non? Xa recollimos. E, bueno, para sacarvos unhas fotos, está chulo. Ora, se queredes, pois, bueno, podemos tomar unha infusioncita e, de paso, pasamos a rolda de preguntas, pois, o que queirades saber. A mí podemos poñer o vídeo, porque a xente que está conectada, non? Podes poñer o vídeo, a xente que está conectada, polo menos, non sei, porque a infusión, como non a podemos compartir, se poñedes o vídeo, xa, aí... está en orden. Poñémolo nós. Vale, perfecto. E agora que? Como facemos con isto? Bueno, nada, isto depois quedará aí. Isto é un xeroglífico que nos fixeron aí uns amigos para tal, pero non sei, te deshaces, vai quedar aí colgado, non? Vai a ver, está na nosa dirección. Si, vai no ti, porque... Pechamos aquí, sí? Sí. Debe ser este. Bueno, hasta nos fixeron unha canción. O sea, que con isto vos digo todo, non?
donas que docen su aterra na pel, mulleres de Ulloa, vidas en berce de leite milén, loitadoras que se xuntan pra medrar no lugar de deixalo esmorecer, acollen no seu saber, rayoliñas de frescura promencer, mulleres de Ulloa, donas que docen su terra na pel. Pues nada, gracias. Bueno, Raciñas, ahora sí temos unha infusión que chamamos de Aboa, que foi un homenaxe que lle fixemos este ano ás nosas queridísimas aboas, porque produce eso, relax, benestar e tal, bueno, unha mestura aí, te dela para probar, e a que levades tamén vos, na libretilla tamén pon aí un poquinho as propiedades. Nada, pois graciñas, vale? Que dixo Chusa, que dades preguntado que queira... E preguntas o que queirades, vamos, sí. Como veña, si a perfecto. xente que vamos a estar aquí, a xente que está tamén na rede, pois... Os que están no público, se queren ir saindo para tomar a infusión, etc. Están- Tanto nos podemos seguir. Traemos vos unhas infusións a vos tamén. No, despois. nada, tedelo aí posto, puxenos o do cafetería aquí da facultade, e nada, está aí, ten unhos termos, é fácil autoservicio. Bueno, vos é un proxecto fascinante. Proxectos, teríamos que decir, en plural, moito plural. Moitísimos parabéns por todo, por a boa enerxía que tedes e que transmitides, ademais. Non? Eu que teño moitas preguntas, eu poño que... O micro, Escoitadesme agora. tes que poñelo tipo Teño que Heili, poñelo tipo como... Heili. Sí, escoitadesme Tipo Julio agora. Iglesias. Estaba encendido, estaba ben. Non sei se me escoitades agora. Bueno, eu creo, primeiro, antes de nada, agradecervos a presentación, o esforzo que fixestes vir hoxe aquí, non? Para estar con todos e con todas. Supoño que seguro que o público ten moitas preguntas, pero mentras que empezan a pensar nelas ou a mediatizalas, eu quería vos facer unha moi simple. Bueno, todas o que nos amosástedes é fascinante, pero implica por detrás, efectivamente, como ti ben dixeches, un montón de coñecemento financiero, de mercados, de mercadoría, de marketing incluso, etcétera, etcétera. Eu estaba te escoitando e decía, bueno, pero onde sacan primeiro todas estas ideas maravillosas, pero segundo, como verifican que, ou son capaces de estimar que, efectivamente, pois o que decimos, o bagazo de sidra da mazá é bo para a pel e, por tanto, pode ser incorporado e, por tanto, eu podo vender unha crema desas características. Como é todo ese proceso? Bueno, temos por detrás a universidade, non? Que tamén, pois, non? Facemos un montón de probas e de principios activos, non? Que xa están, pois, un pouco estudiados, non? Quero dicir que non é así a lo loco. Quero dicir que se nos ocurre integrar as propiedades que ten cada unha delas, pero que están tipificadas, non? Valoradas científicamente, e logo, pois, vamos pensando un pouco que tipo de formulación queremos facer, non? Simplemente. Non é así, un punto de locura así que temos, porque o do mercado non sabemos o que vai pasar. Claro que sí, tens que ter sempre un punto de locura e dicir, lo loco, lo sacamos, e despois, pois, tal, pero non, hombre, está todo basado científicamente. Sí. Sen dúbida alguna. Eu só quería decir, claro, entendo que o facedes a través dese asesoramento da universidade que vos proporcionan, pero despois, como é o proceso? Imagínate que eu quixera, que non é o caso, non teño nin a capacidade nin a creatividade para facerme un xabón maravilloso. Pero como hai que facer? De onde sacar esa información para seguir todos os pasos para que ese produto chegue ao mercado? E que chegue ao mercado tamén axeitado. Quero decir, por exemplo, por sanidade, supoño que tedes que pasar todo ese papeleo por detrás. Sí, bueno, o da cosmética leva conleva outro tema. Vamos a ver, o de sanidade xa, por suposto, cada unha das producións que temos, tanto co leite que ten Marta, como nós, que as nosas plantas, todo iso temos que ter os APCCs, todo o que conleva as analíticas das plantas, de todo, non? Temos que ter todo eso perfectamente
comentar. Pero despois, cando nos demos de alta en Bioinspecta, eso foi durísimo, non? Porque aí botamos co papeleo complicado. Ve unha veedora, ve que todos os extractos que facemos se fan ali, estuvo ali un día ou dous, non? Con nós, contabilizando todo e mirando que todo se faga de maneira para darnos ese sello. Non é, claro, veñen, teñen un veedor, fanche todo exacto, tes que ter as fichas técnicas de todo, toda a historia. Que pasa? Que no laboratorio é onde nos fan o proceso de estabilidade. Nos pensamos nesa formulación, por exemplo, a primeira vez contovos que fomos ao laboratorio que lle dixemos a Marta, home, é moi complicado estabilizar unha crema que leve leite, non? Porque sabemos todos, non? Se pode cortar desde como cando faz unha mayonesa. Pois claro que sí, é moi complicado. Pero, bueno, conseguimos facela, non? Un pouco unha crema, piloto, digamos, non? Ali. Levámola, cando chegamos ao laboratorio, efectivamente, dixen, aparte non van a querer facela. Mira, non, é imposible. Imposible, non, toma. Puxámola encima da mesa, é posible. Agora, eles teñen que mirar a compensación de non temos maquinaria, nos ali. Eles teñen que mirar como é como estabilizar todo eso no tempo. As cantidades e todo eso despois, claro que sí, eles son os que fan o estudio logo para que este estable no tempo e poida chegar en perfecto estado e dure tanto no mercado sin que se estropee. Vale? Eso nós non o facemos, pero a cabeza sí que nos dá para diversificar e mirar a ver o que se pode facer. Logo, as puntilladas finales, claro que sí, fan ali onde teñen a maquinaria apropiada e onde están a xente que se dedica a estudiar ese proxecto. Buenas noches. Antes de acudir a esta reunión, yo estuve leyendo respecto a su historia y entré a su página web. Me llamaba la atención todo lo que ustedes mencionan, esa creatividad tan grande que han desarrollado al integrar varios factores. Me llamó mucho la atención cómo a través de la cooperativa que formaron y la integración de su producción lechera, desarrollaron junto con la producción agrícola nuevos productos. Y usted acaba de mencionar que esa creatividad, esa iniciativa surge obviamente de ustedes. ¿Han patentado esa producción, esos productos? Porque realmente son nuevos, interesantes, y al cliente o al cliente final le llama la atención la producción o el tipo de producción de donde proceden. Ustedes acaban de mencionar que no tienen una planta de producción del artículo de cosmética, pero sí producen la materia prima, generan la idea y mandan a producir. ¿Cuál es su mercado? ¿Están en condiciones o en capacidad de abastecer a un mercado mucho más grande que el de Galicia, o inclusive estamos hablando del mercado español, del mercado europeo, que es mucho más grande, o a nivel global? Uf. ¡Qué vértigo! Sí, te vas a tener que venir con nosotras. Bueno, no sé. Por ahora no tenemos esa idea de llegar a un mercado un poco más grande, a lo mejor, pues sí, claro que sí, acabamos de empezar y sí que tenemos capacidad de crecimiento, ¿no? Pero bueno, si crecemos tanto, rompemos nuestra filosofía de base, ¿no? Que es, bueno, un poco pues lo que hablábamos antes, la ecología, la sostenibilidad, las productoras de nuestras materias primas, en nuestras propias fincas, nuestras granjas, vamos, que todo eso, esa filosofía que está detrás, nos gustaría mantenerla. Crecer más, pues claro que sí que tenemos idea de crecer más, ¿no? Y
que, Sí, bueno, sobre todo diversificar, a lo mejor en hacer muchos más productos. Quiero decir que en este momento no tenemos un mercado tampoco, en fin, ¿no? Vale, podemos mandar pues alguna tienda de Madrid, ¿no? Pues bueno, la cosmética está un poco más avanzada, pero bueno, quedaría muchísimo todavía ya partiendo de Galicia y España, si allá sin meternos en mucho más allá. Porque, bueno, es lo que dice Carmela, ¿no? Se desvirtúa, ¿no? Un poco. Si llegamos, estamos trabajando con tiendas pequeñas, ecológicas, mercado de proximidad, y entonces, pues bueno, mandar a Alemania, pues, hombre, claro que sí, es como lo que pasa con los grelos. Nosotros no exportamos grelos a Alemania, pero lo que sí, hay mucha gente que está viviendo en Alemania y está en Morriña, de Galicia, y entonces, pues claro que sí, los familiares o cuando viene de vacaciones se lleva en su maleta pues los grelos, aparte de los chorizos de la abuela y lo que haga falta, y se lleva también, pues eso, los productos. Pero bueno, en principio nuestra filosofía, igual que no estamos en las grandes metodología de trabajo y de filosofía. Pero patentaste eso. Bueno, hombre, tenemos un contrato de confidencialidad con el laboratorio, que es quien maneja las materias primas y nuestras formulaciones, evidentemente, claro. Pero es justamente lo que tú dices, es un contrato de confidencialidad, pero en sí la fórmula debería estar patentada. Estamos en ese... Bueno, llevamos poco, o sea, llevamos desde el 2016. Ciertamente tenemos idea de algunas cosas que estamos caracterizando, además, algunos de los principios activos de plantas autóctonas que estamos allí, y la idea es al final algunas cosas en concreto sí que la vamos a patentar. Pero bueno, es difícil también copiar este modelo porque, ya digo, partimos de que hay que tener 2 granjas, hay que tener las vacas y hay que tener la producción de las plantas medicinales y el proceso tal y como lo hacemos nosotras, ¿no? Claro, reproducir exactamente se puede copiar, pero también es como lo de los grelos, no podemos patentarlo. Si alguien nos copia y lo saca... Pero sin desconfigurar el modelo o la iniciativa de negocio que ustedes tienen, sabemos muy bien que la intencionalidad, o más bien dicho, el cliente ahora es mucho más reflexivo, que el consumidor es más reflexivo y le interesa más la provisión de materiales o de productos, perdón, que estén ecológicamente producidos y que vengan de granjas sustentables o que generen una conciencia de sustentabilidad. Entonces, ¿por qué no pensar en grande? Si bien es cierto, ahora están reducidos a una limitación de espacio, a una filosofía inicial, eso también puede ayudar a una población mucho mayor a que en forma colaborativa genere una mayor producción, aprovechando el conocimiento que ustedes mismos han desarrollado. Yo solamente les invito a pensar en que, partiendo de ese modelo, es que somos de la aldea, no pensamos a lo grande, hija, de la Galicia profunda. No, sí, es una buena reflexión, sí, claro que sí. Por ahora no lo tenemos todavía en mente, pero sí, es una buena reflexión, claro que sí. ¿Hay más comentarios? Sí, muy buenas noches, felicitarles. Y si bien es cierto, hablaban del laboratorio, pero yo podría enfocarles a ustedes, a vuestra experiencia como un laboratorio social. Por la experiencia que acaban de comentar, qué rico para nosotros analizar desde la mirada del capital social, no el capital económico para la generación de empresa, sino desde el enfoque de las redes que ustedes han desarrollado, esa vinculación de lo rural, con la universidad, esas relaciones interpersonales, el nivel de confianza, el capital social que ustedes tienen, interesante para poder analizarlo, conocerlo, tal vez no replicarlo, porque el capital social no se puede sembrar, porque ustedes, y bien lo han señalado históricamente, tienen toda una experiencia de cooperativismo que trasciende de generaciones, ¿no? Entonces, más por ahí una felicitación por esta experiencia, y la verdad que un laboratorio que puede ser un laboratorio social, vuestra experiencia, Ulloa,
me quedo con esa invitación y esa necesidad de visitar Ulloa para conocer, porque como lo han vendido entre comillas, hace en nosotros esa inquietud de poder conocer la experiencia. Otro aporte que también de vuestra reflexión es que, y justamente hay todo un análisis de la valoración social de las actividades agrícolas, no solo esa valoración cuantitativa, no solo el aporte económico, sino esa valoración social que trae la producción agrícola también desde esa mirada todo. Bueno, en suma, yo a ustedes las veo como un laboratorio social. Muchas gracias. Donde se puede trabajar muchos temas de investigación y felicitarles nuevamente vuestra experiencia. Gracias. Nada, abiertas a quien quiera hacer un estudio sociológico de nuestra locura, sin problema. Muchas gracias. Temos unha preguntiña dunha ointe que temos en virtual, Vale. que di que como muller retornada ao rural, concretamente a Ulloa, que quería saber se tedes ou ides ter un espacio físico no que por un lado poidan comprar os produtos, as producións que tedes e apoiar o proxecto, e por outro orientar a outras mulleres que queran unirse a esa ruralización, lle chamaila. Se tedes pensado montar algunha tenda en Palas ou en Monterroso ou algún... Temos ali, bueno, de tenda realmente non temos, pero que sí que temos na cooperativa, temos na entrada aí, na oficina, pois un pequeno, onde temos os produtos, se alguén se chega ali, pois moita xente que ven ali quere levar tamén o produto xa que está ali, xusto desde ali, non? E sí que temos. E, bueno, por suposto que está convidada a vir, xa digo, non estamos moi abertas, bueno, o que podamos a recibir visitas, a contar a nosa experiencia, a colaborar, a axudar, eu que sei. Estamos a portas abertas ali, todas as mañas estamos de 9 a 3, estamos ali previa, bueno, algún día saímos como hoxe ou alguna saída que temos, que mellor chamarnos antes, pero que son encantadas de recibir visitas, o sea que... Se teñen algún proxecto pois en mente e tal, pois evidentemente dentro da nosa humildade podemos asesorar pois os atrancos todos que tuvemos nós, como melloralos para non caer de novo na mesma piedra. E que, por suposto, pois, axudarlles a que se emocionen co proxecto e que o leven a cabo, non? Sempre. Algunha outra pregunta? Algún outro comentario? Seguro que temos moitos máis, pero mellor podemos tomar unha infusión. Sí, que nos fixeron, bueno, que se está aí, non me esquezades de probala, non? Algunha outra comentario? Seguro que agora na conversa informal saen moitas outras cousas. Bueno, un placer absoluto, moitísimas grazas. Agora tamén confío en que teñades un pouco máis da referencia na universidade. Ecovas, que é o único centro interuniversitario das 3 universidades galegas no ámbito da economía da empresa, que está sendo moi difícil tamén construílo e diseñalo, porque queremos aglutinar a todos das 3, e é un proxecto, pois, como ben vedes tamén, un pouco pensando ao grande, pero partindo do pequeno e partindo da singularidade de cada unha delas. Así que tedes tamén as portas abertas no noso centro e moitísimas grazas polas vosas aportacións de hoxe. Esperamos que este sexa un pequeno comenzo para o futuro e para, como eles decían, pois, ao mellor facer cousas comuns, de interés común, ter ao mellor alumnos que fagan o seu máster aí, por que non? Ou o seu traballo de máster, ou que se tercie. Así que moitísimas grazas, de verdade, tomamos logo a infusión que nos trouxestes tan amablemente. Foi un auténtico placer. Moitas gracias e seguimos en rede. Graciñas. Moitísimas grazas, sodes unhas crack.